Un incendio provocou importantes danos nunha casa da parroquia de Galegos, no concello lucense de Río Torto. Só unha persoa estaba no interior da casa no momento no que se orixinou o lume. Foi nesta vivenda do lugar de Lourido, en Río Torto, onde comezou o lume. O tiro da chimenea atascouse por dentro, rebentou nunha das habitacións e as lapas propagáronse rapidamente, xa que o solo da casa era de madeira. O lume empezou na chimenea da casa, plantou o lume no piso e aí gastou tegado. Ao ser todo de madeira, pois ardeu todo. Instalación e todo, piso e todo, armarios, todo. No momento do incendio só había unha persoa no interior da vivenda. Intentou apagar as lapas coa axuda dos veciños ata que chegou unha dotación do concello. Veu as carrocetas do Ayuntamiento de Río Torto e máis os veciños e toda a xente que se xuntou aquí. Loulles 45 minutos, 40 minutos máis ou menos, pero desde Río Torto pois está bastante lejos, levalles un cacho, pero bastante ben. E se non fora por eles, vamos, non quedaba nada, ardía todo. O lume deixou importantes danos no soporte de madeira do tellado e calcinou por completo a cociña e 2 habitacións. Afortunadamente, o incendio non causou danos persoais. Veciños de Barreiros, na Mariña,